O folión de carros comeza a rodar co momento simbólico da publicación do cartel anunciador. O trazo infantil non é buscado senón real, xa que na edición 2018 foron os alumnos de sexto do Colexio Eloísa Ribadulla os artistas que crearon a imaxe dunha das festas culturais por excelencia da Ribeira Sacra. A directiva de Amigos do Folión lanzou un concurso entre os centros educativos de infantil e primaria que se puxeron mans á obra noutra maneira de vivir o folión. Hoxe recibiron o seu premio. Dixéronos que se queríamos podíamos facer o cartel do folión de carros, entonces apetecíanos facelo, fixemos un cartel conxunto, esforzámonos, fixemos o mellor que podemos e recibiu o premio. É moi bonito, a ver, que se representa aquí? Contanos. Os galegos, dous galegos nun carro, cos vacas e a Casa da Cultura. Esta é a Casa da Cultura de Chantada. Sí. Bueno, que vos parece o folión de carros? Vos participades? A ver, eu no carro nunca vou nun carro, pero gústame ir a ver os carros e vestirme. Ti tamén te vistes? Eu vou vestida de carroceira e o ano pasado ofreceronme ir, pero non puiden e irei este ano. Gustaríavos participar? Sí, algún ano xa se pode. Bueno, por que é tan chula esta festa que nos gusta tanto ver as carrozas e imaginarnos como era o pasado, non? Aquí na zona de Chantada. Bueno, sí, porque, a ver, representa Chantada. Así de claro. E que máis cousiñas? A Casa da Cultura, bueno, o propio carro do país, e que máis cousas hai aí? Hai as vacas e os dous galegos e o camiño. Escolares de varios cursos e tamén do Colexio Xoán de Requeixo esmeráronse na elaboración de distintas propostas para divulgar esta festa de interese turístico galego que os chantadinos levan tan arraigada. A min, polo menos, faime moita ilusión que poñan o noso cartel polas calles. A verdade é que a min tamén me faría moita ilusión, aparte que non só en Chantada, porque isto vais a ir en un montón de sitios. Cantos anos tedes vos? 11. E isto é o sexto curso. En realidade, vos tivestes moito que ver no cartel, pero, bueno, todos os rapaces, todos os compañeros colaboraron, non? Sí, moito. Pois noraboa. Gracias. O caso é implicar os veciños e veciñas e, sobre todo, as novas xeracións para manter viva a tradición, tal e como se propuxo a directiva da asociación organizadora. Unha iniciativa que sacamos á asociación conxuntamente coa participación das orientadoras de ambos centros, que foron as que propuxeron a idea ao claustro de profesores e aos nenos participantes. Contanos un poquinho que foi no que vos fixastes e por que escollestes a este cartel gañador. Os carteles, bueno, foi un xurado mixto, é dicir, xente que se dedica ao deseño e ás artes gráficas, xente do asociación e persoas anónimas que non tiñan nada que ver nin ca asociación nin co que é as artes plásticas. Entonces, puxámonos todos encima da mesa e o que máis nos gustou a simple vista, primeiro fixemos unha primeira criba, e o que nos gustou polo seu colorido, pola súa, o que che chama así a simple vista foi o que gañou. O cartel xa está impreso e hoxe comezamos a velo en distintos escenarios, sobre todo no mundo das redes sociais, que mandan recado ali onde non chega o papel. Representa o que é a esencia do folión, en plan, os carros, o que é a arquitectura, un pouquiño esa pasión que teñen os nenos tamén por mostrar a ilusión a través dos debuxos, das cores, das formas. Tamén hai que mencionar que foi un debuxo que nadie modificou a maiores, é dicir, é propio, feito e por os nenos. Unha obra colectiva de todos os alumnos de sexto do Colexio Eloísa Ribadulla, non? Sí. Casualmente, nós non sabíamos de quen eran anónimos, entonces, cando descubrimos o cartel e descubrimos como se chamaba, fixeron os nenos colaborativamente, os nenos de sexto de primaria do Colexio do CEIP Eloísa Ribadulla, o Colexio de Abaixo. Entonces, hoxe pola mañá, ás 9:10, fomos de entregar o premio gañador. Eles tampouco sabían, entón foi unha sorpresa e unha emoción para eles, tamén que chegaran ali xente nova que esa ilusión conleva e que viran que o seu esforzo tamén está, teñen un premio. Amigos do Folión pensa incrementar o traballo nos colexios progresivamente con outro tipo de actividades que complementan o vídeo repartido nos centros e o concurso posto xa en marcha.
eles tamén se teñen que sentir orgullosos de que este folión tamén é seu, igual que de todos os nenos que intentaron participar e gañar, que fora ese recoñecemento, pero agora xa é de todos.